Hola, vamos a ver cómo fácilmente podemos hacer capturas de pantalla, ven de un recorte, da de una sección de pantalla o ven a pantalla entera, o incluso cómo recortar a mano alzada una sección irregular. Es muy doado, con programa que te des aquí, o PicPic, es gratuito, por lo tanto, podedlo baixar dende a súa página web. Descargarlo en los vosos portátiles e ordenadores y empregarlos para capturar imágenes como recurso de aula, etc. Vamos a ver de un xeito muy sinxelo como facelo. Una vez que tenemos o PicPic instalado, abrímolo y veremos si clicamos aquí en esta señal azul, que se nos da una serie de opciones. Unas de las que están aquí son las de capturar a pantalla completa, es decir, si queremos capturar toda a pantalla que estamos vendo na nosa pantalla, capturar unha ventana activa, é dicir, si nos temos varias ventanas dentro da nosa de, bueno, si hai varias pantallas superpostas, pues a última que seleccionamos e que está activa, pues esa será a que nos grabe. Si queremos capturar un control de ventana, pues elixiramos esta opción. Si queremos capturar unha rexión, é dicir, unha sección do que estamos vendo en pantalla, seleccionaremos esta. Capturar unha rexión fixa para sempre que a imaxen que vamos a querer va a aparecer ou as imaxes que necesitamos van a aparecer na mesma área da pantalla, seleccionamos esta opción. Si queremos seleccionar a man alzada unha sección, un polígono irregular, pues escolleremos esta. Hai máis outras, como paleta de colores, regla de píxeles, etc. Vamos a ver con un exemplo como funciona. Antes de nada, quero amosarvos unha cousa. Existen uns atallos a través do teclado para estas opcións. Vamos a ver cales son. Dinlle aquí a usar atajos para ver que comandos son. Capturar pantalla completa. Print screen. Damoslle print screen e é tan doado como eso e nos aparecerá a captura de pantalla. Si queremos capturar unha rexión, é dicir, unha sección que nos interesa é Shift e print screen. Recordo-vos que Shift é a tecla do teclado que ten unha frechiña para arriba. Si o que queremos é seleccionar a man alzada, o que tenemos que seleccionar é Control, que está abaixo de Shift, Alt e print screen. De acordo? Repito, imprimir toda a pantalla, impresión en pantalla, esa tecla, o print screen. ¿Vale? Dependiendo si el teclado está en inglés o en castellán, aparecerá de los dos modos. Si queremos seleccionar una sección de toda pantalla, lo que necesitaremos será presionar al mismo tiempo Shift, repito, la tecla da frechiña, conjuntamente con impresión pantalla o print screen. Y si queremos seleccionar a man alzada, seleccionaremos Control Alt e impresión en pantalla. Vamos a ver un exemplo. Pecho esto. Vou poñer un exemplo que normalmente non poderíamos guardar as imaxes. Isto estou nunha páxina de YouTube e vemos que é un vídeo. Normalmente estamos acostumbrados, se si queremos coller fotos para nosas presentacións de PowerPoint ou audiovisuais, etc., que se si nos interesa unha imaxen, clicamos co botón dereito enriba e daríanos a opción guardar como. Isto, como se trataba de un vídeo, non temos esa opción, por tanto, sería imposible se non fose con un sistema, un programinha como este. Entón, que o que fago? Bueno, pois ou ben, vou aquí ao programa e selecciono capturar región. Vemos como nos sae aquí no vértice esquerdo superior da pantalla unha xanela na que podemos ver con precisión o zoom da imaxen e seleccionar, aquí está, seleccionamos o que nos interesa, estou clicando co ratón, e vemos como á dereita, aquí en baixo, no vértice dereito do seleccionado, aparece uns numeriños que conforme me poña un punto ou outro, se cambia. Isto que é? Bueno, pois nos está indicando os píxeles seleccionados. En este caso nos indica que son 241 píxeles, neste caso, de ancho por 350 de alto. Bueno, pois selecciono e ala.
xa nos lo pasou aquí a, en forma de captura ao programa. Que quero seguir? Bueno, pois, en lugar de ter que andar indo ao programa cada vez, pois vou seleccionar os comandos rápidos. Vou coller outra foto que aparezca por aquí, esta mesma. Entonces doulle, repito, a control, perdón, shift e impresión de pantalla. Aquí está. Selecciono como interesa. E ala. Xa está. Continúo. Iría a outra. Doulle a pausa. Un para atrás, aquí. E imaginemos que agora interésame facer pois un recorte. Un recorte de unha zona. Entón, o que teño que facer é darlle a control, alt, impresión en pantalla. Repito, o print screen, dependendo do teclado. E selecciono. Co rato, pincho, co botón esquerdo, verdade? E vou, pois, recortando toda aquela zona que é do meu interese. Aí está. Bien. É moi doado porque se nos fixamos, ora estamos no programa PicPic e todas as capturas que fixemos témolas aquí, por orden. Entón, que nos interesa esta captura? Pois moi ben, sería tan fácil como ir aquí, guardar como. Damos a guardar como. Damoslle o nome que nos interesa, cervexa, por exemplo, e guardámolo, pois, na carpeta que nos interesa. Neste caso, seleccionarei imágenes. Guardar, e xa está. Neste caso, elexín JPG. Continúo co programa. Podería pechar, se eu clico co botón dereito enriba desta xanela, doulle cerrar imagen, e punto, xa está. Esta outra. Vamos a imaginar que esta imaxen temos que xirala. Bueno, pois podemos rotala. Seleccionamos como queremos. Voltear vertical, horizontal, etc. Ou incluso redimensionala. Bueno, escalar la imagen. Pois nos di como queremos escalar a imagen. Dicimos que queremos la, pues, a mellor 200, un 100% más grande. Ahí está. O que queremos o mellor, pues, facela máis pequena. Pois o que sei, un 75% máis pequena. Veña. Ou que ao mellor nos interesa a nos darlle un tamaño específico. Pois que sea de 300 píxeles por 250 píxeles de alto. A aceptar. E nos dá o tamaño que necesitemos. Tamén poderíamos incluso recortala. Hai prólogo aquí tamén efectos, pixelizar, e no que escollemos o grado, etc. Bueno, eso xa argallades vos e seleccionades pois, o tipo de efectos que queirades. Ainda que non é pois moi moi bo, pero bueno, vos dá a posibilidad. Incluso poderíades pintar en riba del, pero bueno, eu escollería outro tipo de ferramentas, de programas máis útiles. Ainda que isto, pois para os usos de clase está máis que suficiente. Poderíamos escribir texto aquí en riba del. Poderíamos incluso pues, establecer rectángulos. Bueno, nos dá unha serie de opcións semellantes aos de os do Paint que vende con Windows. Pero con estas posibilidades a maiores que vos acabo de amosar. Bueno, con isto, unha vez máis, neste caso, quero guardala. Vou facelo por última vez. Seleccionaría donde, neste caso, pues, aquí en imágenes outra vez. Vemos que nos dá a posibilidade de guardala tamén como GIF, como BMP, etc. Normalmente, pues, sempre guardaremos JPEG, pero eso dependendo das necesidades de cada un. Dou por finalizado este pequeno vídeo tutorial sobre como seleccionar imaxes da internet. Un saúdo, espero que fora de axuda.